O pasado sábado, na adega do Pazo dos Ulloa, en Esposende, tivo lugar a entrega dos premios Bacelos de Prata na súa 15ª edición. Este ano contaron ademais coa presenza do conselleiro do Medio Rural, José González. Bueno, este ano celebramos a 15ª edición dos Premios Bacelos de Plata que instituye a Asociación Álvaro das Casas. E o que se pretende, desde estes tempos que levamos facendo esta actividade, é premiar aquelas empresas agroalimentarias que etiquetan o seu produto en galego. Nos pensamos que temos un produto de calidade agroalimentario, que temos un moi bon material, moi bon produto, que o vendemos moi ben no mercado, colocámoslo en todos os mercados internacionais, pero queremos que hai un valor engadido que a veces se nos escapa, e é que ese produto é unha forma de darlle certificar a súa orixe e a súa procedencia, pois é precisamente o etiquetado en galego. Cando empezamos con estes premios había escasamente unhas poucas bodegas que etiquetaban algún viño, ou estamos falando de 200 e pico marcas que etiquetan en galego, e que queremos que ese medo que había, claro, no mercado internacional, a etiqueta en galego, pois que se convertiu no contrario, é dicir, que a xente asocia isto ca paisaxe galega, ca orixe, por lo tanto, nós consideramos que é un valor engadido. Iniciamos esta andadura sempre premiando a adegas, pero posteriormente hubo determinadas empresas agroalimentarias, non do sector do viño, que tamén nos chamaron e dixeron, mira, que eu tamén etiqueto en galego e queremos estar aí. O xurado outorgou este ano o premio á adega Tapias Mariñán, da denominación de orixe Monterrey, que dende o ano 2007 elabora viños utilizando a lingua galega nas etiquetas dos seus caldos. E tamén Leite Noso, Sociedade Gandeiros Galegos, empresa constituída no ano 2016 en Santiago de Compostela, coa vontade de garantir unha produción de leite de calidade e a súa comercialización a través de dúas marcas, de leite e mu, etiquetadas exclusivamente en lingua galega. Os premios van a dar a unha adega, que mantemos sempre dunha adega, en este caso é unha adega da denominación de orixe Monterrey, Tapias Mariñán, e a unha empresa agroalimentaria moi coñecida que ten o leite de leite, conocida por de leite, unha marca que está presente en todos os mercados de Europa e de España e ten a etiqueta, digamos, do BRIC, totalmente en galego. Non só isto, sino incluso a publicidade da página web, a compra por internet a través da súa página tamén en galego, o sea que, bueno, quer dizer que son pasos que se van dando para que intentar que o galego non sea un idioma que se reivindica sempre nos actos, digamos, de tipo cultural, de poesía, de novela, sino que tamén nas empresas. O galeguizar Galiza a través do segmento económico máis importante, que son as empresas, é o objetivo fundamental. Por iso mantemos 15 anos con esta actividade e esperamos seguir, e o que debería ser normal, parece que xa empeza a ser normal. Hai empresas que reivindican isto e asocian como un valor máis o idioma galego.